como sempre, un verdadeiro privilexio para a Revista Galega no seu número de decembro deste ano, 2018, estar en este plató, unha vez máis, da Escola de Imaxe e Son. Queremos agradecer vivamente ao alumnado que nos atende tan maravillosamente, a súa mestra e profesora Olga e, desde logo, tamén a dirección do centro. Doble placer, se se quere, porque o persoeiro que temos a honra de ter hoxe con nós é Manuel Armas Castro, que é unha persoa de longuísima tradición no mundo educativo. O definiría fundamentalmente como un experto. Un experto quere decir alguén que está variado na cultura do sistema e a vez que ten unha práctica desenvolvida verdadeiramente intensa. Quen é Manuel Armas? Moitos, como esta é unha revista dirixida fundamentalmente ao profesorado e a xente que formamos parte da Consellería de Educación de Galicia, pois prácticamente unha persoa sobradamente coñecida, que, como se sabe, licenciado en Psicología e Pedagogía, catedrático de Orientación Educativa, tamén o coordinador actual do equipo de orientación específico da provincia da Coruña, e moitas cousas máis, porque ten publicadas casi dúcias de libros e artigos, e ainda, por enriba diso, pois, atende a xente after hours e en congresos nacionais e internacionais. Por tanto, un verdadeiro privilexio, Manuel, que estés hoxe con nós e con todo o que tes que decirnos. Eu vou a dar unha breve explicación de por que estás aquí, aparte porque te coñezo desde profesionalmente, desde hai moitos anos. Temos unha relación, unha agradabilísima relación profesional en tantas cousas. Viñendo hacia aquí, pois ainda falábamos de algún caso común que tiñamos en algún pobo de por aquí al lado, e, bueno, dá gusto ver como uno se entende con un verdadeiro experto, que te pode aclarar moitísimas cousas. De certo, eu non sabía que repasaba un rapaz do que estábamos a falar hasta que entendí as circunstancias que ti me explicaches. Bueno, a marxen desto, eu recordo que estiven o ano pasado, creo que foi o ano pasado, xa me correxirás, escoitando unha explicación túa de como se chegara a elaboración do protocolo de prevención de conductas suicidas por parte de Sanidade e tamén da Consellería de Educación. Pareceume técnicamente impecable, desde logo, aínda que non son ningún experto, pero técnicamente tenía pinta de ser impecable, de estar moi traballado, pero o que máis me chamou a atención, certamente, foi a calidade humana con que se explicou aquelo. É dicir, o rigor da situación e como unha situación tan dolorosa se pode explicar de unha maneira profundamente humana. Tanto me chamou a atención que estiven detrás de ti pois que prácticamente un ano hasta que conseguí traerche aquí, e por eso estamos verdadeiramente de noraboa. Entón, Manuel, as primeiras palabras teñen que ser túas, no sentido de que podemos introducir a entrevista co teu concepto do mundo educativo actual. Como ves a situación? É tan preocupante como se din ou hai elementos para a esperanza? E a partir de aí falaremos de cuestións máis concretas. Ben, bueno, moitísimas gracias por esas palabras inmerecidas por a miña parte. Gracias á Escola de Imaxe e Son por acollernos desta forma tan agradable e profesional. Eu gustaríame, como dis, diseñar un pequeno marco teórico de educación para logo situarnos no tema da orientación e nos distintos niveis de orientación educativa. Realmente, creo que estamos ante un desafío a nivel educativo en que tal vez estamos demasiado preocupados por entender que a escola debe preparar para o mundo do mercado do día de mañán e demasiado presionados polo rendimento dos rapaces desde que entran na escola
cara a que poidan rematar os seus estudios, ter unha boa carreira, colocarse profesionalmente, non? E isto é importante, pero a educación debe abarcar algo máis que a visión de mercado, simplemente. E este exceso de preocupación leva a que os rapaces, cando entran aos 3 anos na escola, se avance na súa observación, pero tamén exista unha preocupación excesiva por si ese alumno vai a ir ben no sistema educativo ou pode ter algunha dificultade. E nós, no equipo de orientación específico, estamos a recibir solicitudes de valoración de nenos de 3 anos por sospeita de, todos son sospeita de TDAH, sospeita de espectro autista, sospeita de altas capacidades xa con 3 anos, e obsérvase sobre todo a preocupación dos pais e tamén dos profesores por adiantarse e facer prevención de un posible fracaso escolar que comprometa esa tarea fundamental que entendemos que debe ter a escola, que é preparar para o mundo do traballo. Hai que deixar os rapaces que maduren con 3 anos, que xoguen, que falen, que xa terán tempo despois para centrarse no tema meramente académico. No Foro Mundial de Educación que se celebrou no ano 2015, trataban de dar unha perspectiva do que debía ser a educación hasta o 2030, non? E dicían que debe garantirse unha educación inclusiva, equitativa, de calidade e que prepare as persoas para aprender durante toda a vida, entender a educación como unha tarea que dura toda a vida, non? Ben, vémonos tamén que, ademais, no mundo actual, todas as cuestións que ocorren teñen unha complexidade e unha dimensión que sobrepasa o terreno local. E se nos exixe pensar de forma global para actuar localmente, pero tamén pensar de forma local para actuar globalmente. É un mundo moito máis complexo e que require, como dice Edgar Morin, preparar, armar as nosas mentes para o combate vital cara á lucidez, entendendo que a lucidez implica esta visión global, complexa, da escola e da educación. E a complexidade empeza polo elemento máis sinxelo. Os rapaces e as persoas somos complexos. A complexidade existe cando é inseparable unha parte do todo. E entón chegan os alumnos, como nós, que somos persoas con unha parte biolóxica, psicolóxica, social, cultural e histórica, e que todo eso funciona como un todo, e que conceptos tan simples como intelixencia que tiñamos na escola hoxe se ve que as intelixencias son múltiples, que os rapaces poden condicionar a seu razonamento racional polas emocións, que hai unha intelixencia emocional, que hai unha intelixencia artística, lingüística. Dice que Mozart, cando entrou na escola, tiña problemas de linguaxe e que, ao mesmo tempo, estaba compoñendo xa obras de arte. Si entra na escola nosa hoxe, Mozart, probablemente lle faríamos un diagnóstico, a de profesora de audición e lenguaxe teria que traballar con el, sacaríamoslo da aula ordinaria para ir á aula de educación especial a traballar e hubiéramos estropeado a un auténtico xenio, non? Entón, esa complexidade existe a nivel individual, hai que traballar de forma global as persoas, cada vez teñen máis importancia os programas de inteligencia emocional. Nos países europeos que xa se traballa con este tema se observa que os rapaces que traballan en inteligencia emocional sin querelo acadan mellores resultados no académico, porque está claro que o emocional e o académico está ligado. E entón, creo que a escola debe dar un cambio de perspectiva, non só preocuparse polo mundo do mercado, senón preocuparse polos valores, pola persoa, pola unidade desa persoa, non? Aínda así, esta diversidade é o gran reto que ten planteada a sociedade actual a nivel mundial, os problemas de inmigración que se están dando e a falta de solucións para isto presentan un reto a nivel mundial e sigue sendo un reto tamén a nivel de escola. Hai un informe da ONU do 2018, este ano que remata, en que chama a atención a España de que, tendo o sistema educativo unha visión demasiado médica e clínica, se chama a atención sobre a discapacidade, chegando a ter 2 líneas de educación ordinaria, por así chamalo, e de educación especial. Isto cara ao futuro ten que ir cambiando, cara a unha maior inclusión. A inclusión é estar na aula, pero ademais estar traballando as túas capacidades, non só o déficit.
e debe favorecerse esta maior inclusión e probablemente teñamos que replantear o papel da educación especial e reconvertilo cara a centros de recursos, porque os centros de educación especial, en definitiva, só deberían ir os rapaces moi afectados e con unha necesidade asistencial importante, non? Entón, creo que este concepto de educación debe ser moi amplio. Isto é o que lle pedimos á escola e o perfil de profesor debe ir tamén nesta orientación. O profesor debe ser un artista da transmisión do seu coñecemento específico da disciplina, pero sobre todo transmisión de valores e de visión global do que debe ser a persoa. E os rapaces hai que preparalos para desenvolver un proxecto vital, solidario, no cual desenvolvan as súas capacidades e deixar de fixarnos tanto no déficit. E os profesores pois deben deixar de traballar por parcelas distintas, historia, lingua, tal, e tratar de unificar ese saber en torno a proxectos que requiran unha visión interdisciplinar dos problemas, porque os problemas non aparecen por matemáticas e por lingua, aparecen na vida de forma real e é necesario unificar todo o saber que temos para levar a cabo esos proxectos, non? Entón, esta sería un pouco a miña visión do que a escola pide hoxe aos profesores e hacia onde se debe orientar, non? Claro, unha visión profundamente pasional, non? El sentido de que o emocional é sobre todo pasión, non? Sí. Pasión polo que se fai, contaxio, non? Contaxio positivo aos rapaces do que se quere transmitir. Sí. Que hai bastante entusiasmo no profesorado sobre estas cuestións e parece que en esa liña está. De feito, eu que visito centros de cotío, claro, observo que hai bastante interés na docencia, fundamentalmente na docencia en primaria, de desenvolver o currículum por proxectos, que se pode perfectamente, aínda que require unha forte implicación do profesorado. Todo apunta a que os rapaces, incluso mesmo emocionalmente, funcionan moito mellor así, non? Porque investigan, porque comparten, porque traballan en equipo, non? En equipo, non sei se di en equipo, en grupo, en un pequeno grupo, ben. Todo isto, claro, todo isto é un xeito moi diferente da pura academia, non? Que non se pode decir que a academia a lo mejor sea non desexable, pero debe combinarse seguramente. Non? En este sentido, hombre, moito avanzamos xa desde a escola, digamos, tradicional, non? E eso axudaron moito precisamente esa estructura de orientación que se creou en toda España, en Galicia tamén. E a mí me gustaría que me contaras un pouco esos niveis, esos 3 niveis de orientación que se observan na escola, que rol desempeña cada nivel, e, naturalmente, a continuación, pois, ese figura do superespecialista, que é o equipo de orientación, non? Pois, que labores, bueno, son moitas labores, xa sabemos, pero quero dicir, que debería facer, porque moitas veces se lle piden cousas que ao mellor poden resolverse antes, dame a impresión, non? Entón, bueno, me gustaría que nos falaras un pouco da importancia, que sabemos que é trascendental, non? Da importancia da orientación no mundo do ensino actual, non? Sí, eu estou totalmente de acordo con esta idea que das de pasión, é dicir, de vivir primeiro a pasión polo saber e a pasión pola transmisión, basicamente, non? Ben, os niveis de orientación educativa deben centrarse na atención á diversidade, é dicir, dar respostas educativas axeitadas ás capacidades de cada alumno, e, polo tanto, todos os niveis de orientación educativa deben orientarse a que a tutoría, o profesor, en definitiva, teña todos os recursos e todos os apoios necesarios para desenvolver o seu traballo. Hai un libro moi bonito sobre unha hora de clase e que concluye que unha hora de clase pode cambiar a vida de un alumno, non?
parece unha cuestión moi poética ou moi dramática, pero sí é importante saber que se un pensa na súa historia académica desde pequeno hasta rematar a facultade, cantos profesores excepcionais tivo, e sobre todo aqueles que foron capaz de movelo, de motivalo, de decir eu quero ser como ese ou tal, atopamos un ou dous, non moito, non? Entón, si é importante chamar a atención. Hai un libro que se titula Hiperactivos, nos cuales profesionais que tiveron esta característica de hiperactividade contan a súa visión. Rojas Marcos, este psiquiatra español que está en Nova York, describe como él tiña grandes dificultades para concentrar a atención, para traballar, e a súa historia académica foi irregular, e chegado ao bachillerato, un colexio de prestixio de élite de Sevilla lle dixo, mire, vaya pensando en facer algo de tipo manual ou algo concreto, porque vostede non sirve para moito máis. E entón os pais o matricularon nun instituto onde iban todos cateados de Sevilla. E ali chegou el e di que unha directora dese colexio, dese instituto, se fixou nel, pensou que podía chegar a ser algo e empezou a atendelo, a motivalo e tal, non? E el pon que ten falado despois de maior con esta señora dicindo, e usted por que se fixou en mí? Dixo, vía que había algo rescatable en ti, non? Bueno, a partir de aí ele empezou a traballar e a mellorar e acabou sendo pois, o profesional extraordinario que é a nivel mundial, non? Outro libro precioso de Daniel Pennac, Mal de escuela, un profesor de instituto, novelista, francés, e que empezou a súa escola sendo, como el di, un alumno zote, sin saber por qué. A familia culta e os irmáns traballadores e el un alumno zote, hasta que atopou en bachillerato 2 ou 3 profesores que di que amaban a disciplina, a sabían transmitir e, sobre todo, tiñan pasión pola transmisión do coñecemento. E iniciaron na lectura e acabou sendo pois, profesor de instituto e un novelista de prestixio. Entón, todo parece ser que a figura do profesor tutor é nuclear e clave. E o profesor tutor debe integrar as distintas áreas e ter esa visión global do alumno que sepa motivalo e, polo tanto, atender o aspecto académico, pero tamén emocional e personal. En apoio deste profesor tutor está o orientador do centro, do Departamento de Orientación, que debe intervir cando o profesor percibe que hai algunha dificultad de alumno ou algunha dificultad no grupo e facer, sobre todo, a avaliación psicopedagóxica, aportando unha visión da metodoloxía que se debe cambiar con ese alumno, dos apoios que necesita, e se ten algún aspecto específico que él considera que necesita outro profesional externo, é cando solicita a intervención do equipo de orientación específico, que ten unha estructura por especialidades, pero que tamén, como os problemas non aparecen só nunha línea, traballamos de xeito interdisciplinar e sempre apoiando o centro. A tarea básica que hai que facer en orientación é que nós recibimos unha demanda clínica, aquí hai un alumno que ten un problema e temos que reconvertir esa demanda, esa solicitud, nunha solicitud sistémica. Aquí hai un alumno que ten un problema, pero hai un profesor que ten un problema. Hai moitos din, levo 30 anos traballando e nunca vin unha cousa así. Bueno, hai un centro educativo que ten un problema porque os pais dos outros alumnos se queixan de que molesta o meu fillo, que non pode estudiar, que tal. Hai un director que ten un problema de tipo disciplinario no centro educativo e, en líneas xerais, hai un sistema, un ecosistema que ten un problema. Entón, nós, para evaluar ese problema, non podemos sacar o alumno da aula e sometelo a unha batería de test nun despacho e compoñerlle unha etiqueta, senón que debemos entrar na aula e evaluar o alumno, pero tamén a reacción que teñen os compañeiros ante as súas conductas, a reacción que ten o profesor, e ver os cuadernos de traballo e chegar a facer unha proposta de cambios dentro da aula educativa. O debate non é sacar o alumno da aula, senón que ten que cambiar esa aula para que ese alumno este cerca. Ás veces incluso é capital a intervención coa familia, non? Sí, sí. Porque a familia pode ser un elemento a integrar aí
casi sempre, Sí. penso. Non? Sí, a verdade, isto que comentas é moi importante porque cando no sistema educativo se cambian cousas e a evolución non é positiva, casi sempre porque noutro sistema, que pode ser o familiar, hai dificultades ou non están unificados os criterios de actuación. E moitas veces o equipo de orientación específico, agotados os recursos do sistema educativo, ten que poñerse en contacto con saúde mental, cos servicios por ver se hai que facer unha valoración de tipo psicolóxico ou psiquiátrico e a veces tamén cos servicios sociais. De xeito que o traballo do equipo é ecosistémico. Se me deixas contar unha historia breve, que eu creo que é un modelo de intervención perfecto. Nos anos 90 eu estaba en Fisterra traballando en un equipo psicopedagóxico e saltou a noticia a prensa nacional un feito de que dúas alumnas de 10 e 12 anos estaban recluídas nunha casa e que non estaban escolarizadas. Esta situación xa había ocorrido durante un ano. Chegouse a un plantexamento interdisciplinar, a dicir, a ver que pasa nesa casa. Acercouse un antropólogo, un sociólogo, o cura da parroquia, a casa a ver que pasaba, e non hubo moito diálogo, máis ben levaron unhas pedradas, tuveron que marchar e concluíron que a visión interdisciplinar por ese momento non era viable, non? Ben, chégase á conclusión que a xuíz de Corcubión dá a orden de que entre a Garda Civil na casa e que saque as dúas nenas de ali. Os adultos son libres de aislarse ou non, pero os rapaces non poden estar nesa situación. E así ocorre, entra a Garda Civil, colle as dúas nenas, van para Santiago a un hospital a recoñecemento médico e psicolóxico. A nai sufre unha crisis de ansiedade e ten que ser ingresada tamén. Nese momento os veciños entran e lle poñen auga e luz porque a casa estaba nunhas condicións totalmente insalubres. E nese momento que outra calquera intervención hubiera sido levamos estas nenas a un centro de menores, a un colexio especial, se intenta averiguar por que ocurriu eso. E se ve que eran efectivamente os paisanos, que os caseiros lle quitaran as terras, se enfadaron con eles, se aislaron, e, polo tanto, tomaron esa represalia. Nada de homeschooling ni nada destes experimentos. Esto. Era máis prosaico. Claro. E se averigua que esta xente, dous deles, por menos, teñen dereito a unha pensión. Entón, se arregla iso. Se fala que a persoa que tiña a finca, se lle podía vender a finca a un precio tal. E se organiza todo ese mundo da familia e se lle fai a proposta de que as nenas poden volver á escola sempre cando entre unha traballadora social na casa a organizar todos os hábitos de hixiene e de educación. Aceptan eso, as nenas que efectivamente no recoñecemento se ve que habían perdido o linguaxe, que estaban nunhas condicións peyorativas, escolarízanse na escola cerca da casa para logo pasar ao colexio, acaban volvendo para a casa, a traballadora social asiste diariamente a organizar aquilo, algunha vez intentaron decir que xa estaban ben e cerrar a porta, pero volveuse a amenazar con intervención máis global, e ao final todo iso empezou a funcionar. É dicir, que en vez de arrancar as persoas dun sistema e telas fora del, o que se trate de transformar un sistema tóxico e negativo nun sistema saudable onde as persoas poden desenvolverse nela. Eu, aínda cando volvo por Camariñas, lle pregunto que foi de aquelas dúas nenas que estuveron tal. E son dúas nais de familia que están traballando e con un nivel de educación totalmente recuperado, de forma que é un paradigma de intervención interinstitucional porque aí actuou educación, xusticia, as forzas de seguridade, psiquiatría, absolutamente todos os servicios actuando de forma coordinada pódese conseguir este gran objetivo de transformar os sistemas e non tratar de excluir as persoas dese sistema, non? Como dirías ti, unha actuación conxunta prácticamente de toda a tribu, non? Sí, sí, efectivamente. Sí. En el sentido positivo. Totalmente positivo, sí. Claro, eso es tal vez o camiño polo que hai que transitar. Cada vez máis. É dicir, porque a complexidade só se pode abordar neste traballo en rede de todos os servicios e todas as institucións.
que cando se realiza é moi satisfactorio, pero hai un hábito a que cada administración funcione pola súa parte de forma paralela e a veces contradictoria sobre unha mesma persoa. Esta cuestión burocrática, isto é cousa de servicios sociales, ou isto é cousa médica, ou isto é cousa... E o mellor é unha cousa interdisciplinar, que é o lóxico. O que pasa é que coordinar eso sempre parece moi difícil. Países de tradición administrativista como este, non? É complexo, pero, bueno, para eso estás ti, para implicar a xente. No, alguén ten que asumir un certo protagonismo porque a nivel legal non está contemplado e frecuentemente tamén hai institutos en que asumen esta responsabilidade e xúntanse os centros de primaria adscritos, a policía local, os médicos da zona e tratan de facer isto, prevención a nivel grupal antes de chegar á intervención, non? Claro, que demostra que o mestre, como mestre, non é somente unha persoa que está na aula transmitindo un coñecemento. É un asente social tamén, non? Sí, sí, sí. E a verdade é que me parece moi interesante ese cambio paradigmático, non? A idea de que o mundo da educación é moitísimo máis amplio que a mera transmisión curricular, non? Que a veces o que no que nos criamos moitos, non? E realmente o curioso é que funciona, claro, porque podías decir, bueno, isto é algo utópico, pero claro, o caso Camariñas, por exemplo, demostra que funciona, non? Que hai que, sobre todo hai que ter moita orella para escoitar antes de actuar, non? Bueno, eu sei, por razóns de traballo, que o equipo ten certa saturación, non? No sentido seguinte, eu quero decir, penso que ás veces o equipo sofre unha especie de isto ten que ser cousa do equipo, non? Cando en realidad penso que, e moitos creemos, creo que ti tamén, que hai moitos casos que poden ser tramitados de unha maneira perfectamente válida desde o departamento, ou a dirección do centro, o departamento de orientación, o mesmo tutor ou tutona, non? Eso, como transmitides esos centros? Porque a mí dame a impresión de que en canto ven calquera cousa, dicen, bueno, isto é chamar ao equipo. E o mellor o equipo non está exactamente para iso. Sí, eu creo que volve a incidirse no aspecto clínico. Entón, hai un alumno que o profesor tutor, vamos a poñer o caso do alumno con hiperactividade, pois entras na aula e ves profesores tutores que levan a cabo actuacións moi acertadas con ese alumno. Está sentado o alumno en frente do profesor próximo para facer unha supervisión continua. Ten falado cos compañeiros e cando este alumno pequeno, recordo entrar nunha aula de 4 anos e un rapaz inquieto están postos en forma de U, e o rapaz se levanta, vai a falar cos compañeiros e os compañeiros siguen facendo o seu traballo sin facerlle caso, de 4 anos. Pasa a falar con outro e lle fai o mismo. Entón, el mira para min, mira para o profesor, ninguén lle fai caso, acaba sentándose na súa silla e nese momento o compañeiro que está ao lado lle explica o que ten que facer e por primeira vez a profesora pasa por ali, lle pasa a man pola cabeza e di, moi ben, fai isto e tal, non? Entón, aí reflexase que este profesor tutor primeiro, sabe o que é a hiperactividade e, segundo, sabe como traballar co grupo para que axuden a ese compañeiro. E os seus compañeiros resultan enriquecidos de ter un rapaz con certa hiperactividade ali porque están aprendendo pautas de conduta que outros levan moitos anos o saber ignorar a conduta que non procede e reforzar aquela conduta positiva, tanto por parte do compañeiro como por parte do profesor. Entón, hai profesores que resolven o tema na aula. Si ten maior dificultad, pide ao orientador. E o orientador do centro educativo está perfectamente capacitado para facer calquer tipo de avaliación e resolver calquer situación. Incluso o chegar a facer un dictamen de cambio de centro de un alumno si é necesario. E con eso sería suficiente. O equipo de orientación específico debería quedar para cuestións que requiren unha maior intervención sistémica sobre o centro educativo. Nós temos a liberdade de que non estamos na estructura do centro e podes reunir ao equipo directivo e marcarlle unhas certas pautas e cambios educativos no centro. Para ser claro, eu habitualmente nestos anos
levo entrado nunhas 2000 aulas, entón nós chegamos ao centro educativo, saludamos ao director, falamos co orientador, recollemos a información, pero despois nunca habitualmente sacamos o alumno da aula. Entramos na aula, o profesor, efectivamente, nas 2000 aulas, ningún profesor me dixo, hombre, entrar en el aula e tal. Todos quedan encantados. Evidentemente, imos a observar ao alumno, pero tamén ao profesor. Al principio, claro, é inevitable que dea certo pudor, non? Sí, pero estou sorprendido en que, xa che digo, en 2000 nunca ninguén dixo, algunha vez o director ten dixo, hombre, vas a entrar a observar al catedrático del centro que nunca... Y yo llamo a la puerta y siempre han dicho, sí, pasa un momento y tal, ¿no? Sí, pasado un primer momento de confusión, eso funciona, porque al final... a ver, a túa tarefa é pública, publiquísima, non? Quero decir que non pasa nada. Ainda que, bueno, pode parecer raro, non? Sí, o certo é que despois de esa observación ves moitos casos de moitos profesores, porque eu creo que nunca estuvo tan ben preparado o profesorado como neste momento, que traballan moi ben e que saben resolver esos temas, non? E entón, no recreo sempre solemos facer unha reunión en que asisten todos os profesores que lle dan clase a ese alumno, o orientador do centro e o equipo directivo. Se fai unha visión global do diagnóstico a nivel de saúde mental que ten, as dificultades que pode requerir a intervención de servicios sociais, e logo acabamos centrándonos no educativo. E moitas veces, cando os profesores dicen, sí, pero como le das clase a este? Sí, é unha pregunta moi habitual. Sí, pois eu daríalle igual que o profesor que estuve observando 15 minutos e que resolve perfectamente isto. Podedes ir á súa clase, ver como podedes traballar na clase dous profesores ao mesmo tempo, é dicir que moitas veces a resposta está no propio equipo docente, en que hai profesionais con distinta sensibilidade, e casi nunca sobre un alumno todo o equipo docente ten a mesma opinión. Hai personas que ven que ese alumno ten algo rescatable e que pode modificarse esa intervención. Entón, a intervención do equipo debería estar para esta intervención máis sistémica, máis global, e non solapar o traballo do orientador do centro que está perfectamente capacitado para iso. Nalgúns temas máis específicos, por exemplo, en conducta, nós este ano estamos recibindo sobre todo solicitudes de intervención pues por déficit de atención con hiperactividade, que logo falaremos algo máis, temas de acoso escolar e prevención de suicidio. Ben, nestas temáticas sí creo que son moi específicas e que o equipo de orientación específico pode aportar máis información ou temas máis complexos sobre esta visión. Pero en líneas xerais, eu creo que as solicitudes que estamos recibindo deberían ser a mitad das que recibimos, porque sobrepasan a intervención e a pesar de que hai especialidades que xa están duplicados, por exemplo, en conducta somos 2 especialistas, en trastorno de espectro autista tamén 2, e actualmente está habendo unha demanda moi importante de altas capacidades tamén, que vai a requerir un segundo especialista tamén. Bueno, e aproveitando as cuestións así que estamos trazando xa sobre altas capacidades TDAH ou déficit de atención, non? Bueno, sabemos que hai un primer momento na historia educativa de Galicia e de España en que se entendeu que a diversidade e a integración escolar era un ben en sí mismo, non? E que a parte funciona en el sentido de que ese feedback entre alumnos que son todos diferentes ao final e que todos teñen capacidades, aínda que distintas, non? A teoría do asunto nos leva a un segundo grado de concreción agora, non? Que é o que estamos vendo, que a mí me interesa moitísimo porque a verdade aínda son moi lego, como moitos compañeiros que nos estarán vendo, non? No sentido de a intencionalidade que teñen o deseño dos protocolos de actuación. E, bueno, podíamos falar dentro diso fundamentalmente dos protocolos con que estás máis perto dellos, non? Por exemplo, o célebre déficit de atención, con
con toda a sospeita que ten o termo, non? Sí, Que, sí. en primeiro lugar, parece moi amplio, que hai TDAHs de moi diferente cariz, non? E logo, se existe ou non a célebre sobrediagnosticación destes casos, que me parece que é un tema que anda moito na cabeza da xente, non? Sí. E a mí me encantaría que me podes contar que sentido ten un protocolo e logo por que se fai un protocolo de TDAH, non? Sí, sí. E despois xa falaremos desa delicia filosófica que o risco de suicidio. Xa. Lo digo sin ningún elemento de negritud, todo o Xa, contrario. xa. Es pura humanidad, como decíamos antes. ¿No? Sí. Que che parece se Sí, tiramos por aí? sí. Ben, o déficit de atención con hiperactividade é unha diagnose relativamente reciente. Eu, cando empezara a traballar en orientación, recibía inicialmente, aplicábamos unha serie de probas e se falaba de sospeita de lesión cerebral mínima. Eso que despois se veiu que era totalmente erróneo porque se empezaron a facer probas de imaxen e non se veía ningunha lesión, pasou a chamarse nos anos seguintes disfunción cerebral mínima, que, como di o nome, hai algo que non funciona, que é mínimo, pero non sabemos exactamente que. E hoxe, afortunadamente, está este constructo de déficit de atención con hiperactividade que integra a incapacidade para concentrar a atención durante un tempo mínimo para realizar calquer tarefa, a veces son segundos, e esta segunda característica de impulsividade, exceso de actividade motriz, que conleva esta dificultad de relación cos compañeiros, que non te inviten a los cumpleaños, que tengas problemas en el centro continuamente, ¿no? Perdona que te interrumpa porque son bastante lego en esto. Es decir, que é posible que sea una digamos, configuración cerebral diferente, ¿no? Sí. Y que eso implica que no se puede mantener atención que es durante, claro, sí. ¿no? Sí, explícase hoxe con este plantexamento de os neurotransmisores, é dicir, que son os encargados de facer as conexións entre as células nerviosas, as neuronas, facer as sinapsis, non? Entón, o tratamento médico cando os rapazos necesitan son psicoestimulantes que son dedicados a acelerar esas conexións entre as células nerviosas e, polo tanto, conectar a unidade do cerebro, por así decirlo. É dicir, temos unha parte instintiva, cando oímos un ruido reaccionamos rapidamente escapando, sin chegar a pensar a que se debe ese ruido, non? Entón, o rapaz que vai en fila e lle fai unha zancadilla ao de diante que está nunha escaleira e que se pode romper a cabeza, non anticipa as posibles consecuencias desa actuación. Entón, os psicoestimulantes agilizan o funcionamento dos neurotransmisores para que, en canto tes un impulso, o poidas racionalizar co corteza cerebral e que exista unha rapidez de conexión entre o cerebro, non? Por iso, a veces, os críos se di a nivel popular que deben tomar Coca-Cola e café aqueles nenos que teñen hiperactividade, pois porque lles permite, efectivamente, e cando un dos efeitos máis observables da medicación é que atenden máis, que traballan máis, que rematan ben as tarefas, e, curiosamente, a pesar de ser psicoestimulante, que os tranquiliza, que os relaxa e teñen menos problemas cos compañeiros. Ben, hai déficit de atención con predominio de déficit de atención sin impulsividade e hai déficit de atención con predominio de impulsividade e el déficit de atención combinado que reúne as dúas características. Hai niveles leves, moderados e graves. Nos casos leves e moderados débese poñer en marcha todas as estrategias educativas, probalas de xeito unificado na escola e na familia, e se eso non funciona e efectivamente esa hiperactividade incapacita o alumno para traballar, incluso para facer vida social, é cando eu entendo que se debe valorar a nivel psiquiátrico unha posible medicación. Pero a nivel mundial e a nivel galego tamén hai unha constatación de un exceso de consumo de psicoestimulantes, de unha facilidade, aínda que habitualmente os pais son remisos a esos, pero que están moitos rapaces tomando psicoestimulantes sin haber agotado antes as medidas educativas. E se tomas psicoestimulantes, pero
a nivel educativo non cambia nada, nin na escola, na casa, ese tema non se soluciona, porque hai que aprender estrategias para atender máis e, ao mesmo tempo, actuar de forma máis solidaria cos compañeros. Entón, interésame moito, precisamente, aínda que sexa en unha píldora, a que obedece a sobrediagnósesis que existe, non? No sentido seguinte, hai certa obsesión nos familias, nos pais e nais, hai certa obsesión por etiquetar aos seus propios fillos cando ven unha conducta disruptiva, por exemplo, ou de falta de lo que se decía antes, un neno maleducado, por exemplo, non? Pasa algo desto? Sí, o que hai é unha gran preocupación polo resultado académico. E entón, en canto o rapaz empeza a distraerse, non fai os traballos, empeza a suspender, hai unha tendencia a psiquiatrizar todo eso. E dicir, necesitamos algunha explicación clara e, ao mesmo tempo, o diagnóstico parece que tranquiliza, xa sabemos o que lle pasa ao rapaz e suspende por isto. E moitas consultas... Estou aliviadísimo, o rapaz é TDAH, non? Claro, non ten sentido, non? O que non quita, unha vez que tes o diagnóstico e etiqueta, que tiñas que seguir traballando de forma interdisciplinar para axudar ao rapaz. Entón, as consultas nas unidades de saúde mental están bloqueadas por sospeita de TDAH. A maior demanda que nós temos é sospeita de TDAH. Entón, ven polo medo a que o rapaz empece a ir mal e que acabe fracasando no sistema escolar. E todo iso moviliza aos pais a que se faga un diagnóstico canto antes e se fagan as consultas para tratar de salvar o rendimento académico e que iso non concluya en temas maiores. Sí, porque ás veces nas visitas que realizan as familias a inspección, por exemplo, que son moi habituais, parece que de alguna maneira é unha especie de justificación global, non? Sí. Ou un pasaporte para cualquier tipo de exceso, digamos, non? Non, é que, claro, que, por exemplo, non? É que tivo unha sanción ao meu rapaz, pero era TDAH, non? Sí. Claro, seguramente non o justifica todo, senón que hai que ir actuando sobre estas cuestións. E non todos os rapaces que teñen estas manifestacións de falta de atención e de impulsividade son déficit de atención con hiperactividade. A veces hai variables familiares de falta de pautas, límites, normas, que levan a que o rapaz teña esas mismas manifestacións no centro sin ter ese diagnóstico. Esta mañán pasaronme un WhatsApp con un vídeo de Calatayud, este xuiz de menores de Granada, que se titula «Cómo conseguir que su hijo sea un delincuente». E dá 10 puntos de decálogo para conseguir que... Y o primer punto es esto, dele todo lo que quiera y no le haga sufrir diciéndole que no le traumatice por llevarle la contraria, póngale la mesa y límpiele bien los platos para que estén desinfectados, aunque su cerebro esté lleno de porquería, ¿no? Decía. Bueno, é moi importante este síndrome do emperador que se chama, é dicir, que desde pequeno toda a familia funciona en torno ao neno, o neno considera que el é o rei e o jefe, que ten todos os dereitos e ningún deber, e iso conleva a que sea un tirano e que acabe destrozando o sistema familiar. Chega á escola e intenta que eso siga sendo o mismo, non? O que pasa en calquera grupo de mamíferos, en realidade. Cando non ocupas o teu sitio, alguén o vai ocupar, non? Sí. Sí, desde logo, vai moi ben facer pedagogía, verdad, sobre esta cuestión. Bueno, e como non temos moito máis tempo, imos tocando con píldoras todo, bueno, gustaríame que me falaras da xénese dese protocolo de prevención de risco de suicidio, como se pensou na súa necesidade, que creo que é perentoria en Galicia, ademais, non? Despois, bueno, un pouco o entresijo de como está deseñado, non? E que funcionalidade ten, non? Ben, este protocolo xurde de un plantexamento que fai Sanidade sobre un plan de prevención do suicidio en Galicia no ano 2017 e chámanos a educación, eu estaba nesa comisión,
E é interesante retomar esta visión pluridimensional dos problemas importantes, porque ali estaban representantes de saúde mental, psiquiatras, psicólogos, pero tamén estaban asociacións de distinto matiz, estaban os medios de comunicación social, representantes da prensa, forzas de seguridade, é dicir, era un colectivo multidisciplinar que se consideraba urxente reflexionar sobre este tema. Hai que recordar que a estadística de suicidio en Galicia neste momento duplica a de mortes por tráfico. É impresionante, Manuel, é un dato realmente preocupante. Penso que a maioría da xente non o coñece. Non. E ven sendo pois un suicidio por día en Galicia, e esta que é unha situación importante a nivel tamén estatal. Hai dúas comunidades autónomas que lideramos esta estadística de suicidio, que é Galicia e Asturias. Neste momento, en Galicia é a comunidade que máis suicidios ten ao largo do ano. Entón, é un problema tremendo, urxente, e que requería este plantexamento global do suicidio. Deste grupo interdisciplinar é cando se percibe que a educación debería facer este protocolo. Pero recordo unha das cuestións que me chamou a atención neste grupo. O representante dos medios de comunicación decía que hasta ahora seguiron unha política que é silenciar os suicidios, informar simplemente de que hai un fallecemento, pero non que é suicidio, e que eles estaban reflexionando porque de aqueles problemas que non se informan non existen, e igual que xogaron un papel importante noutros temas de violencia de xénero e noutras cuestións importantes, que sentían que tiñan que empezar a informar, pero non nos aspectos macabros e morbosos da situación, senón en aspectos preventivos. E eu leín estos días atrás de unha señora que se suicida porque a iban a botar da casa por un desahucio, e trataban a noticia neste sentido, non no aspecto individual, senón que recursos sociais fallaron de apoio a estas persoas para que poidera chegar a iso. E se facían propostas de cambios a nivel social, a nivel municipal e a nivel interinstitucional para evitar estas cuestións. É dicir, que eu creo que ese debe ser o papel da prensa, informar, pero en plan preventivo e, sobre todo, como evitar que iso poida volver a suceder. E nese grupo xurde este programa ou plan de prevención, detección e intervención do risco suicida no ámbito educativo. Ben, entendemos que no centro educativo esta é unha problemática que se está abordando ano tras ano con maior intensidade. Fai 3 ou 4 anos no equipo de orientación específico podías ter unha consulta relacionada con este tema, pero no curso pasado e neste estamos sobre 20, 25 demandas deste tipo. E cando se pode dar unha situación deste tipo? Pois cando un rapaz, por distintos factores, chega a estar nun sufrimento psicolóxico importante, segundo, nunha desesperanza, percibe que ese sufrimento vai a seguir sendo así e que non hai solución a iso, e terceiro, pensamento distorsionado desde o noso punto de vista, pero real para el, é que o que el desaparezca vai a ser a única solución para que deixe de sufrir o entorno dele, incluso os seres queridos, chegando a percibir que os seres queridos non o botarán de menos, senón que o verán como unha solución, como un alivio. Un alivio, claro. Cando estas tres ideas están na cabeza dun rapaz, hai un risco inminente de que se leve a cabo un intento autolítico. Entón, na escola facemos un plantexamento de prevención primaria, que é o traballo que se fai na tutoría, mellorando a autoestima, habilidades sociales, solución de problemas, tutoría entre iguais, é dicir, que a tutoría e a aula sea un factor de protección, de bienestar, vendo o éxito escolar do alumno, si suspende, por qué, modificando as cuestións, e ese é un factor de protector. E, ao contrario, a escola podría ser un factor de risco se o rapaz suspende, se está marxinado, si por encima deso lle ocurren pérdidas importantes fora da casa que poden levar a sentimentos depresivos e poñelo nunha situación de risco. Entón, a tutoría debe ser, primeiro, o ámbito onde se detecten que factores de risco pode ter ese rapaz,
que factores protectores, e ser a propia tutoría un factor protector, que elementos desencadenantes pode haber, pois a pérdida de un ser querido, un accidente ou unha situación moi negativa no centro, como podría ser un acoso escolar sin detectar, en que o rapaz chega a estar totalmente aislado e sentirse con esa sensación de que a única solución a este problema é que eu desaparezca, non? E, polo tanto, unha vez que se fai ese factor de protección, estar pendente tamén das sinais de alerta. Agora faremos alusión pois, a unha carta que aparece na aula despedíndose e situacións desta que requiren unha actuación inmediata. Si iso ocurre, débese falar co orientador do centro. O orientador dentro deste protocolo ten unha serie de probas diseñadas para valorar a ideación suicida e a situación socioemocional do alumno, e se necesitan o apoio do equipo, deben solicitalo tamén. É dicir, que eso permite detectar a situación, non? Sí, con esa batería de cuestións. Non? Habitualmente... Esa é a función que ten. Claro. Sí, é dicir, intervención primaria, ca tutoría, secundaria co Departamento de Orientación, e intervención terciaria, que sería co equipo de orientación específico. A verdade é que a actuación, por exemplo, ante un tema de que aparece unha folla despedíndose dos compañeiros dicindo que non podo aguantar máis e aparece isto, o profesor tutor habitualmente yo comunica ao director, o director avisa ao equipo de orientación específico e as actuacións que temos é, primeiro, derivación á saúde mental dese alumno. Este alumno en concreto que entregou esta nota a centro de salud deriva a psiquiatría, psiquiatría fai unha valoración da carta que aparece e a entrevista co alumno e decreta que se ingrese temporalmente na unidade de psiquiatría en Santiago. E o director di, o rapaz non é necesario que veñas por aquí. E digo, non ten nada que ver. O rapaz ten un problema, pero o centro educativo ten un problema. De xeito que cando o rapaz sea dado de alta na unidade de psiquiatría, no centro ten que haber cambiado moitas as cousas, non? Entón, chegamos ali, nos reunimos co equipo directivo, logo con todo o profesorado, analizamos o expediente do alumno, vemos que hai un diagnóstico de déficit de atención con hiperactividade pequeno, que estaba tomando unha medicación, que a nai lle falleceu de cáncer fai pouco tempo, que está con unha tía e que non funciona eso, e que está en segundo da ESO, repetindo, e con todo suspenso. Claro. Entón, tiña absolutamente todos os factores de risco e non tiña nese momento nada que agarrarse para querer seguir adiante. Non? Ben, o centro ten que cambiar radicalmente, a avaliación teñen que organizarlo de outra forma, pero iso ten que cambiar o apoio do grupo de iguais, a tutoría, e que este chaval efectivamente se encontre a gusto ali. Dase de alta, volve ao centro, todo iso empeza a funcionar, o rapaz aproba, e este curso está funcionando con normalidade. É maravillosa esa idea de actuación, que é unha idea moi técnica, desde logo, non? Actuación sobre o entorno, non? Claro. Porque somos genotipo e fenotipo, está claro, non? Sí. As circunstancias que nos rodean, xa o decía Ortega, son prácticamente todo, non? Querido Manuel, tenemos un minuto para... Sí, gustaríame, que nos cuentes... en relación con isto, outra demanda importante que estamos recibindo é a elaboración do proceso de DO nos centros educativos. Correcto, sí. Entón, vou a poñer un exemplo para explicar como abordamos isto. Primeiro, os rapaces están capacitados para elaborar o proceso de DO. Segundo, deben comunicar as malas noticias ás persoas máis próximas a eles, non expertos que veñen de fora, observar como evoluciona esos alumnos e se algún alumno ten un proceso de DO complicado, derivalo á saúde mental para que reciba algún apoio. Claro, refíreste, por exemplo, a un caso terrible, como hai sempre, non? Sí. Que por calquera cuestión médica pues, falece un rapaz da aula, Sí. ou cuestións, Sí. ou mesmo o profesor, Sí. que tamén pode ser. Nós tuvemos o ano pasado, eu en concreto, aquí en Coruña, o fallecemento de un alumno, e entón o centro educativo chámame para ver que podemos facer. Foi un fallecemento en circunstancias dramáticas, nun entorno familiar, e se estaban enterando polos WhatsApps dos teléfonos móviles desa noticia,
Eu chego ao centro e o que observo é unha profesora tutora, unha xefa de estudios totalmente destrozadas e a actuación percibes que primeiro hai que elaborar o proceso de dos profesores para poderlo transmitir aos alumnos. Claro. Entón, durante unha hora e media estamos analizando esta situación hasta que percibimos que hai que comunicar esa noticia aos compañeiros de aula, sobre todo, facelo despois do recreo, pero nunha situación de certa estabilidade. Entón, habitualmente no proceso de do, os profesores pasaron por estas etapas de shock, culpabilidade, hostilidade, aceptación e recuperación ou reorganización do estado emocional para poder comunicalo. Quen debe comunicar? Pois o comunica a profesora tutora, que ten máis relación cos compañeiros, e acompañado sempre do orientador ou do director. E nesa comunicación é importante facer un relato comprensible do que pasou aos rapaces, ver que eles están a salvo de que lles ocurra o mismo, e logo o trauma ven cando a persoa significativa para ti a ves rota e destrozada, e entón é cando para o alumno eso supón realmente algo impactante, pero a profesora tutora o comunicou con tranquilidade e se empezan a organizar os detalles de un minuto de silencio, algunha despedida, a mesa do alumno que sea utilizada durante un tempo para poñer poesías, recordos e cando ese proceso de expresión dos sentimentos e de manifestación das súas emocións dos alumnos este sereno, o poder pensar recuperar a normalidade e seguir cas rutinas. E nese momento podría ser, cando os alumnos se perciban que están preparados para el, reorganizar a aula, retirar a mesa e a silla do alumno e volver ca normalidade, intentando entender que o proceso de do, basicamente, é reconstruir o mundo que te rodea e reconstruirte a ti mismo, recolocando a persoa que non está emocionalmente nun sitio onde che permita seguir querendo a xente e seguir tendo proxectos para seguir vivindo. E unha enseñanza de vida fundamental, porque a vida é exactamente eso. Sí, sí, unha serie de... prescindir, ¿no? E desaparecer, a desaparición de seres queridos. Querido Manuel, moitísimas grazas por esta lección de pedagogía, de psicología, pero sobre todo de vida e de educación, ¿no? Deixoche a última palabra, se queres usala para... Bueno, pues a proyección, que é o que ten que venir, non? Sí. O que sería desexable que viñera, non? Sí, estas experiencias excepcionais, límites, nos levan a confirmar que a vida é un proceso de aprendizaxes, de experidas, e que nos alumnos debemos, sobre todo, preparalos para ese combate vital cara á lucidez, cara á sabiduría, e basicamente entender a vida como unha viaxe de aprendizaxe sin límites cara á sabiduría e cultivar nos rapaces a resiliencia. A resiliencia é a capacidade para sobrepoñerte en situacións extremadamente adversas e, en definitiva, aprender que a vida é un camiño no cual habrá posibles renuncias, habrá pérdidas de pais e realmente situacións extremas que che requiran poñer en funcionamento toda a aprendizaxe que levas feito. E nese momento, a hora de demostrar que podes opoñerte a eso con un exercicio de resiliencia, é onde recuperas a visión unitaria dese ser. É dicir, todos os saberes ao final teñen que servir para aprender a vivir de forma complexa e de forma sabia, non? E armónica, non? E armónica, é dicir, que permita este concepto de saúde mental que dá a Organización das Nacións Unidas sobre como os alumnos deben mellorar a súa autoestima, a súa autonomía e capacitarse para desenvolverse, como di Morín, saber navegar nun océano de incertidumbres con pequenas islas de certezas. Pois moitísimas gracias, Manuel, por esta lección de vida que acabamos de recibir, que aparte casa moi ben estos tempos de reunión familiar a la que vamos con Nadal, non? Desde logo, un verdadeiro placer para a Revista Galega do Ensino e para a comunidade educativa galega tenerte con nos.
Me parece que nos quedan cousas no tinteiro, así que non descartaremos Bueno. outra entrevista non en breve tempo, non? Seguramente teremos que tirar de ti máis dunha vez, non? Bueno, así que, bueno, un verdadeiro placer e moitísimas gracias por concedernos este tempo, non? Gracias a ti por esta oportunidade e foi moi agradable poder compartir con vos todo isto. Moitísimas gracias. Gracias.